Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Santos Martín López e a súa compañeira foron os dous persoeiros máis entrañábeis que tanto Carmen como eu mesmo atopamos ao chegar a Ourense. E siguen sendo, aínda que a miña Carmen non poda disfrutar diste privilexio. Santos é un dos poetas máis inxeniosos, satíricos e irónicos que coñezo, pero cun enorme dominio da palabra que demostra en cada verso. Hoxe porei voz ao seu poema O Silencio, que Santos regálanos no número 19 da nosa revista. O silencio. Un día quixen ser silencio, esquecer os ruidos da presa, as voces da vida, os berros estridentes, e selei os meus oídos con cortinas de ilusión. E andei a miña rúa con zapatos con sordina e quedeime extasiado imaxinando en silencio como sucan os paxaros o aire por infinitos caminos de liberdade, como percorre o topo a súa galería desfilando con sixilo de veludo, como se move a tartaruga centenaria, tan a modo, tan calada, que parece unha vida parada. Pero espértanme a cotío os atronadores codazos do tráfico, o traqueteo dunha obra veciña, 100 trens de sorrisos exaxerados, os ruidos de programas musicais, 1000 ascensores simultáneos levando a obesidade a domicilio, e a batería que toca os baixos na machacona partitura urbana. Non hai forma de escapar. Cada día, ao vestirme, afógame o cinto de decibeles que me impón a cidade e me desquicia dos nervios. Coñezo moi ben que hai silencios moi profundos nos que a vida se fai espesa, coma se o tempo se detivese nunha soidade perpetua. Son silencios de folla perenne que só viven na selva. A eses silencios profundos tamén lle soan as alarmas, as traxedias cotiás, as bombas das guerras, as iras das miradas e ata o pranto desgarrador dun neno, o queixume ferinte dun aflixido, o eco mudo dun estómago baleiro ao que a rúa se empeña en bautizar como anorexia. Quero vivir en silencio, sen esconder a mirada. Dende o silencio está máis preto o agarimo, resulta máis intenso o afecto e ata a axuda parece máis humana. Grazas, Santos.